Un servizo disposto a axudar as mulleres vítimas de malos tratos paso que pase. O CIN da Mancomunidade do Salnés, que presta servizo a Ribadumia, Meis, Vilanova e Cambados, non se detivo nin nos meses máis duros do confinamento. Durante o primeiro estado de alarma atenderon a 21 mulleres que denunciaron malos tratos. As denuncias de violencia de género si incrementáronse dende confinamento, precisamente por ter que convivir esas 24 horas co maltratador, entón si aumentaron o que as denuncias. E as demandas por patología mental, por sintomatología depresiva, crisis de ansiedade, por toda a incertidumbre e o medo que está producindo toda esta situación. Ás portas dun atípico 25N, o CIN da Mancomunidade do Salnés quere visibilizar así a súa incesante actividade. Por iso decidimos facer este acto, de reiterar e de reforzar para que a cidadanía, fundamentalmente as mulleres, teñan coñecemento dos servizos que se lle presta desde o CIN do Salnés. Creemos que é un momento fundamental e que, ademais, como ben acabamos de decir, é importante que saiban que, pese a estas restriccións que temos, pese a crise sanitaria, pese a esta crise social, o CIN e as profesionais do CIN están á súa disposición, ademais de maneira presencial, e que ningunha muller se senta soa en un momento complicado. Acude ao CIN se denunciaches ou vas a denunciar. Como nesta ocasión o CIN non poder organizar nin obradoiros nin charlas, apostaron pola creación dun vídeo divulgativo pensado especialmente para os centros educativos. Creo que tamén chega moito á xuventude e que son unha maneira tamén de compartir, de enviar por WhatsApp, de informar, e que notábamos nestes anos que o que faltaba era informar sobre o que é o CIN e o que non é tamén, como falábamos, que non só é para mulleres vítimas, senón que tamén é para calquer muller vulnerable. Os concellos que forman parte do CIN manterán a súa tradición de dar lectura a un manifesto de rexeitamento á violencia contra as mulleres. Iso sí, nesta ocasión será difundido a través das redes sociais.